Estamos vivindo un momento histórico. Imos apoderarnos dun pequeno anaco da portada do Daily Mail do venres 9 no que pon a edición especial histórica. Porque sí, estamos vivindo historia. O 21 de abril de 1926 nacía en Londres unha rapaza que non sabía que, por casualidades da vida, ia rematar reinando. Esa rapaza chamouse Elizabeth Alexandra Mary. Cando o seu avó morreu, o seu tío Eduardo herdou o trono. Meses despois, el tería que abdicar pola crise institucional provocada pola súa proposta de matrimonio a Wallis Simpson, unha divorciada estadounidense. Pese a que legalmente podía facelo, os ministros recomendáronlle que non o fixera porque o pobo non o aceptaría. E así, sen ser algo previsto, o pai de Isabel convertiuse en rei e ela, na herdeira legal. A Segunda Guerra Mundial foi un momento clave na historia da monarquía británica. Pese a que o exército nazi estaba bombardeando Londres, a familia real permaneceu na cidade e, incluso, puido verse a Isabel axudando no exército. En 1934 Isabel coñeceu ao príncipe Felipe de Grecia e Dinamarca. Volveu no ver en 1937 e en 1939, onde se namorou del. O 20 de novembro de 1947 casouse con el na abadía de Westminster. En 1950 é unha a saúde do seu pai, o monarca Xorxe VI, empeorou considerablemente e ela reemplazouno nos actos públicos. En 1952 foi con Felipe de xira por Australia, Nova Zelanda e Kenia. O 6 de febreiro, pouco despois de chegar a este último país como princesa, recibiu a noticia da morte do seu pai. Desta forma, marchou de xira como princesa e regresou como a raíña Isabel II. O 2 de xuño de 1953 celebrouse a súa coronación, e foi a primeira retransmitida por televisión. Isabel viu como se descolonizou o imperio que herdou e conseguiu manter en pé a monarquía nos seus momentos máis complicados, o incendio do castelo de Windsor, a separación nos matrimonios de 3 dos seus fillos, os escándalos sexuais de Andrés, a saída de Enrique da monarquía e, sen dúbida algunha, o escándalo de Lady Di. A entrevista de Diana de Gales na BBC na que dixo que no seu matrimonio co príncipe Carlos eran 3 provocou un importante descontento social. Well, there were 3 of us in this marriage. A súa posterior morte o 31 de agosto de 1997 nun accidente en París foi a gota que colmou o vaso. O silencio e o intento de manter o protocolo por parte da monarca creou malestar entre os británicos. Tal e como se conta na película The King, foi o primeiro ministro Tony Blair quen convenceu a raíña de que se desprazara desde a súa residencia de verán en Balmoral, Escocia, ata Londres e vira as ofrendas florais, agachara a cabeza ao paso do féretro, que Diana tivera un funeral de estado e de que ela se dirixira ao pobo nunha mensaxe en directo. Tamén se di de que foi Blair o que lle aconsellou de que se dirixira ao pobo como raíña e aboa. So what I say to you now, as your queen and as a grandmother, I say from my heart. En plena pandemia tivo que despedilo ao seu marido e, o martes 6, recibiu en Balmoral a nova primeira ministra Liz Truss. O xoves 8, esa rapaza que reinou de forma imprevista deixou este mundo aos 96 anos na súa residencia estival, o Castelo de Balmoral, Escocia. A few moments ago, Buckingham Palace announced the death of Her Majesty Queen Elizabeth II. Agora, o seu fillo Carlos toma o seu relevo aos 73 anos como Carlos III. El terá que conseguir simpatizar co pobo británico, porque hai británicos que non son monárquicos, senón que son isabelistas. Ademais, Carlos tamén é rei dos outros 14 países membros da Mancomunidade de Nacións, Canadá, Australia, Nova Zelanda, Xamaica, Bahamas, Granada, Papúa Nova Guinea, Illas Salomón, Tuvalu, Santa Lucía, San Vicente e as Granadinas, Belize, Antigua e Barbuda e San Cristóbal e Neves. Isabel II non segue viva, pero segue reinando nos corazóns de medio mundo. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. I
I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give